Unha tras outra, din os socialistas, sucédense as mostras de deslealdade institucional do PP na Deputación de Pontevedra. Segundo denuncian, ata 15 alcaldes e alcaldesas do PSOE que pediron unha reunión seguen sen ser recibidos polo presidente da Deputación, case un ano despois de chegar ao poder. Xa pasaron 9 meses e hai alcaldes e alcaldesas que todavía non foron recibidos polo presidente da Deputación. E é que eu creo que o señor López esquece, ademais, que os alcaldes e alcaldesas do Partido Socialista gobernan a 500.000 de veciñas e veciños, que, inda que só fora por iso, a súa actitude é lamentable, é partidista e é totalmente arbitraria. Entre os concellos que agardan por esa primeira xuntanza co novo presidente estaría o de Meis. Ata aquí xa se achegou Luís López, pero para asinar un convenio herdado do anterior goberno provincial. Nese sentido, en relación coas visitas do novo Executivo Provincial aos municipios do PSOE, denuncian que tampouco son convidados a asistir. Un exemplo aconteceu a semana pasada tamén en Meis, cando López e o presidente da Xunta visitaron a canceira provincial da Armenteira. Ninguén convidou o concello. Cando nos gobernamos a Deputación de Pontevedra, non había un acto, non había unha inauguración, non había unha entrega incluso de diplomas a unha asociación de veciños no que non se avisara coa debida antelación a alcaldía dese concello de que as deputadas e deputados, incluso de que a presidenta, iba a estar nese concello. Ao mesmo tempo aproveitan para cargar contra a falta de iniciativa dun goberno provincial que consideran paralizado, como por exemplo no caso do mantemento e renovación da rede de estradas provincial, un asunto que levarán ao pleno deste venres a través dunha moción. Presentarán tamén outra sobre as estradas de titularidade autonómica, unha rede que din está contaminada de intereses partidistas do PP. Unha mesma estrada autonómica non está atendida do mismo xeito segundo pase o trazado por un concello que estea gobernado polo Partido Popular, que normalmente está nunhas situacións óptimas, e en cambio ese treito da mesma estrada provincial, cando pasa por algún concello no que goberna outro partido, ben sexa o Partido Socialista ou outro partido político, non están atendidas da mesma maneira. Por outra banda, tamén cualifican de escándalo o novo Máis Convivencia, o programa do anterior goberno en ruta coa Depo, no que se investía €500.000. Agora denuncian que o orzamento se recortou a máis da metade e que, aínda por riba, a Deputación descarga nas asociacións da provincia toda a tramitación do programa.